primeiro que quero decir é que o nivel de excelencia que tiña o, cando o servizo prestaba con personal propio era o máximo, quer dizer que calquera que se lle poida preguntar ali tanto de quirófano, que onde eu coñezo, non? Porque estes atenden máis cousas, pero de quirófano, que é moi demandante, e rayos tamén moi demandante deste personal, estábamos encantados, porque a resposta sempre foi inmediata, e o grado de resolución, excelente. Quer dizer que calquera problema se solucionaba, pois ou inmediatamente, ou en un día como moito, non? Que cando, depende tamén do tipo de avería. Bueno, pois, causou estupor que se privatizase ese servicio, pois é incomprensible para nós. E estupor e a mellor indignación tamén na medida en que a xente ainda é capaz de indignarse, porque tamén existe esta moi extendida sensación de que aquí hai pouco que facer, e se liga moito a privatización deste, e parece un exemplo, non? Quer dizer que se dá por feito que hai debaixo cosas ocultas, eso todo o mundo está convencido de que é así, e eu non sei se é así, pero a xente se cree perfectamente isto, non? Bueno, eu podría detallar, e en Lugo denunciamos algúns casos moi paradigmáticos do funcionamento, non? Por exemplo, aderiouse un aparato que ficha os chasis de rayos, que se non os fichas non os podes revelar, xa que no centro de especialidades que ainda se traballa con ese sistema, eso motivou, eso estuvo como 10 días averiado, nunca pasou tal cousa, houve que suspender a cita aproximadamente 40 pacientes diarios, aplazouse esa cita, e ao final acabou arreglando o problema o técnico, neste caso de Alfa, en 2 horas, que era un problema mínimo, que a empresa era incapaz de solucionar, e isto era unha semana dándolle voltas, e ao final arreglouse porque o denunciamos, non é verdade, e parte desa cita, polo menos, eu teño constancia de que se derivou a centros privados. E isto é un exemplo tamén, que cando se nos vende este tipo de privatizacións, como se pretende mellorar a eficiencia, ou se dice que se aforra, que é un aforro económico, pois este é un exemplo de todo o contrario, que a eficiencia queda polos suelos, e se lle pagou a xente que se derivou a privado, houve que pagar por esas radiografías na privada.